o Comité Clínico, previa consulta en varias ocasións co sector, plantexa a aprobación que o Goberno acepta do seguinte protocolo. É un protocolo que tamén ven a servir de guía para os vindeiros meses. En principio, este protocolo non vai a sufrir modificacións. Que busca? Reforzar a seguridade sanitaria, como non pode ser de outro xeito, e cun compromiso a hostelería segura, e o que pretende que ningún local deba pechar por completo con independencia da situación epidemiológica que se poda vivir no territorio onde se ubique ese local de hostelería. Esos son os tres objetivos que persigue o protocolo. Froito deste traballo, o protocolo contén dous niveis, segundo grau de compromiso do local, independentemente de onde se sitúe. Por tanto, agora a hostelería depende de si mesma, maioritariamente, En función do grado de meticulosidade, de exemplaridade, de rigor e de asepsia dos locais, haberá maiores posibilidades de aforos tanto no interior como no exterior. En primeiro lugar, locais de tipo 1, nesos se permite unha ocupación no interior do 50% e do exterior do 75%. Son os locais que cumpren requisitos mínimos de seguridade sanitaria pactados co sector que son os seguintes, distancia de 1,5 metros entre mesas, exposición pública dos aforos permitidos do local, medidor de CO2 con anotacións como mínimo cada 4 horas, máscaras cirúrxicas para o personal que se deben cambiar cada 4 horas, e dúas horas de formación en protocolos COVID para o personal deste tipo de restauración hostelería. Hai outros o tipo 2, locais de tipo 2, que deciden asumir unhos requisitos adicionais e superiores. En este caso, tamén é superior ás posibilidades de apertura. Nos interiores se chega ao 75% e nos exteriores ao 100%. Neste caso, sempre hai unhos requisitos, como digo, explícitos e tamén no caso do tipo 2 se poden facer uso das barras. Eso sí, utilización individual ou dúas personas se si son convivintes. Por tanto, as barras quedan abertas con carácter xeral nos locais que estexan neste tipo de us, sempre que a barra sexa de utilización individual de un cliente ou, se o cliente vai acompañado, ten que ir a consumir nunha barra cun convivinte por razóns de que as barras hai unha maior interacción co personal da cafetería, do restaurante, da do bar é unha maior interacción dos clientes, en definitiva son lugares sometidos a maiores Aplausos porcentaxes de agresores e maiores dificultades para eh, controlar a pandemia. Pois ben, que requisitos teñen que cumplir estes locais para ter o 75% de ocupación interior, 100% das barras, e, perdón, 100% de exterior e utilización das barras? A distancia mínima de 1,5 metros xa non é entre mesas senón entre persoas das distintas mesas. En segundo lugar, un rexistro de clientes, só para restaurantes. En terceiro lugar, un medidor de CO2 continuo. E se recomenda contar con actuadores que fan saltar automáticamente o aire acondicionado cando se supere determinado nivel. Insisto, isto é unha recomendación. O contador medidor de CO2 continuo é un requisito, pero eh, a, actuación de o aire acondicionado é unha recomendación, porque sabemos que hai locales que non poden instalar ese aire acondicionado. E disporán de máscaras FFP2 para aqueles empregados que así o requiran, e facilitaralle probas diagnósticas cada sete ou 14 días, dependendo da situación epidemiolóxica. En ambos casos, tanto con nivel 1 como nivel 2, o horario de peche de momento se mantén ata a unha da madrugada. Nivel de seguridade de que para casos extraordinarios de unha gravidade extrema por unha situación epidemiológica imprevista que conleve unha ocupación hospitalaria notable. esos territorios, concretamente no territorio onde se produza, pois sí que poderíamos actuar eh, activando o nivel de alarma, o nivel de seguridade, en eh, nese caso eh, actuaríamos ya con un protocolo distinto dado que a situación epidemiológica o requerira. A entrada en vigor será o 15 de setembro. E ao longo destes días tamén se traballará na elaboración de un novo protocolo para ocio nocturno.